É a imaxe da nova Calpurnia, a emblemática escultura do Ourense Film Festival, redeseñada con motivo do 30 aniversario do certame polo seu autor, o escultor Manuel Buciños. El mesmo conta onde se inspirou. O director do festival agradecía o privilexio de poder... Véuseme o recordo de cando era un rapazote e o cine era fundamental, porque era a cousa que máis te liberaba aquí na nosa, vamos, aquí en Ourense e despois en Madrid e tal. E eu teño recordos de que o importante para mí no cine, vamos, non eran os directores, porque daquelas non tiñan idea, o importante eran as actrices, a Gardner, esa xente de Hollywood que estaban nos carteles e que, claro, que eran casi familiares, porque ibas ao cine e disfrutabas daquelo, cambiabas todo o teu sistema de vida e estaban moi presentes na xuventude, por lo menos estaban moi presentes estas caras típicas do cine que eran fundamentales para a xuventude, foi fundamental. Entón, me inspirei neso, nas caras clásicas das actrices, non? O director do festival agradecía o privilexio de poder contar co autor orixinal do premio. Digamos que a figura que había ata o de agora pois era un plano xeral e imos achegándonos un pouquiño máis a verlle ese rostro a Calpurnia, que é, bueno, pois a primeira habitante ourensá rexistrada. É unha peza que é moi especial para o festival, como o seu propio nome indica, incluso hasta nos retrotrae a esos grandes premios, non? Cando fora de Ourense se di de alguén que gañou a Calpurnia de honra, pois xa son palabras maiores. Pola súa banda, o vicepresidente segundo e deputado de Cultura da Deputación de Ourense, César Fernández, puña en valor a Calpurnia como símbolo de identidade. É unha edición moi importante, unha edición que ten que marcar un antes e un despois, porque pois iniciamos un novo camiño dentro do que é o festival, pero, por suposto, mantendo o que foi tamén a esencia e a tradición do mesmo. Por eso a Calpurnia, a pesar de renovada, de con nova imaxe, pois sigue sendo esa figura ou ese referente, esa primeira habitante da cidade de Ourense, que ao final é tamén o vínculo que ten o propio festival coa cidade e coa provincia.